Hai cousas que non cambian. A mala reputación. Non sabedes o disgusto que ten o meu xefe. Resulta que Mercedes, a perruqueira, a lagarta, viu o coche do don Anselmo aparcado diante do club de alterne, do Afroditas. E claro, xa lle foi co conto a medio lameiro. Fatal, fatal. Agora todo lameiro comenta que ando nos clubes de alterne. Eu non me podo permitir iso porque teño un prestixio, unha reputación. Imagínate, isto pode significar a ruína. Tranquilo, don Anselmo, tranquilo. Seguro que o chisme morre pronto e a cousa non vai a máis. Que non vai a máis. Mira, aquí está, mamá. Seguro que se lle foron coa historia. Verás ti que disgusto. Pois, que lle digo? Míntalle, dígalle que foi ao Afroditas levar unha motoserra. Pero serás imbécil. Para que quere unha motoserra no Afroditas? Pensa outra cousa. Hai xente para todo, Cando di unha motoserra, don Anselmo di... unha desbrozadora. Idiota, pensa algo natural, algo máis crible. Xa sei, dígalle que o que estaba no Afroditas non era vostede. Foi un ladrón que lle roubou o coche. Ah, Moncho, esa sí é unha idea. Mamá? Mamá, como podes pensar? Non fagas caso do que che comenten na perruquería. Eso foi un ladrón que me roubou o coche. Non é por presumir, pero... eu contando mentiras son o máximo. Non, mamá, non colleron ao ladrón, porque a verdade é que eu tampouco puxen a denuncia. Pois, que por que non puxen a denuncia, pois... Porque o que lle colleu o coche era un coñecido. Pois porque o que me colleu o coche era un coñecido. Sí, un pobre desgraciado que quiso presumir de cochazo diante das rapazas do alterne. Que quen é ese pobre desgraciado? Que quen é? Lino ou Puscas Parrochos, mira. Sí, sí, mamá. Non se che escapa unha. Podería ser detective. Sí, foi Moncho. Que queres que faga? É moi lista. Adivinou non la soa. Adiviñar o qué? Que eu fixen algo que non fixen? Sí, mamá, sí. Xa o sei, debería despedilo. Sí, unha auténtica traizón. Pero comprende, leva moitos anos con nós. A fin de contas, ten unha familia que manter. Grazas, mamá. Di que teño un corazón que non me cabe no peito. Non sabe vostede ben? Sí, mamaíña, sí. Vémonos despois, sí. Sí, non se andar. Biquiños. Mua, mua, quérote. Adeus, adeus. Ai, Moncho, como é a vida. Estiveches a isto de quedar sen traballo. Perdón, Anselmo, non pode andar por aí dicindo que lle roubei o coche para ir ás Cucuguaias. Son un home casado. Moncho, a fin de contas, a idea de empezar a contar mentiras foi túa. Escoita o que me dicía meu pai. Anselmito, se contas mentiras, tes que cargar coas consecuencias. Era visto. A culpa xa foi miña por intentar axudarlle. Menos mal que a nai do don Anselmo é unha señora educada e discreta que non é amiga de ir por aí dándolle a lingua. Senón... Velo eu ben. Aí ven o tigre do lameiro. Quen? A ver, non, conta. O que? Peñame, non sexas modesto, que dona Matilde dixolle todo á perruqueira. Que roubara o coche, que gastara o soldo do meu. Pero me cago na vella do carallo. Non lle chega con andar largando por aí o do roubo do coche, que aínda por riba inventa que paguei unha orxía a todo meter. És un fenómeno, Moncho, és un fenómeno. Era visto. A ver un momentiño. A vella anda inventando o que non foi. Eu que sempre che tiven por un miña xoia poucado. Pero como miña xoia, home? Este home roubou un Audi e gastou o soldo do mes en mulleres. Ti sabes a de veces que soñei eu con facer algo así? Tampouco é para tanto, Non é para tanto. Non aquí, tigre. És un exemplo para todos nós. Veña, conta todo. Conta todo, pero o detalle, A versión X. Como lles traballa a cabeza este dome, home? Bueno, xa me diredes que podía facer. Se lles diga a verdade, rompollelo o corazón. E a fin de contas, quen son eu para botar por terra as ilusións destes dous soñadores románticos? Nunha man, o volante. Na outra, o feixo dos cartos. E claro, xa non había volta atrás. Estaba entre ir ao Casino da Coruña ou ao San Froilán, a Lugo.
pero foi pasar por diante das cocojoias. Luces de neón, afroditas. E dixen eu, Moncho, se hai que facer gasto, os cartos que quedan na parroquia. Botei de freo de man, saín do coche, entrei nas cocojoias e dixenlles, chiquis, aquí está papá. Que arroutado. Que bárbaro. Que fixeches con tanta muller para ti solos? Home, por favor, Lino, esas cousas non se contan. Moncho, detalles, ó. Detalles. Fixen toda canta perversión botan nas películas. O Bico Birmano, o Flashing Meadows e o Torpedo. O torpedo! Madriña. O do Torpedo inventei no sobre a marcha. Pero eles facían como que sabían, que querían quedar de entendidos. Paseime, xo sei, é que... Pero, no fondo, son amigos meus, saben estar calados. Que me miras? Nada. Papá, que é un torpedo? Pero, por favor, Kevin José, por favor. Non sabe lo que é un torpedo? Un torpedo é un tipo de misil que vai por debaixo da auga. Non, papá, ese torpedo non. Digo o que fixeche outro día o venres pola noite en Afroditas. Era visto. O Lino vai de casa en casa contándolle a todo Dios o que non debe. Que tan indiscreta é a raza esa dos carteiros, meu amigo. E non lle iría tamén co conto a tua nai? Non estaba cando veo traer o correo. Menos mal. E onde vai? Sei que vai na perruquería. Calma, Moncho, calma. Estás-te preocupando demais. Malo será que a perruqueira lle vaya tamén co conto a Elvira, non? Kevin José, sai para fora, que teño que falar co teu pai. Vale. Pois parece que foi Dios. Vese que llo contou. Pasa algo, meu amor? Ti recorda lo que fixeches este venres pola noite? Quen, eu? Sí, ti. Non sei. Este venres? Este venres. Que sei, cariño. Iría ao Puscas. Non estou seguro. Pois eu sí que o sei. Queres que che diga? Era visto. Agora sí que estou perdido. Este venres chegaches do traballo. Déchesmo sobre cos cartos do mes. Ceamos ovos con chouritos, sentámonos a ver a tele e despois marchamos para a cama. Aí está. Pero eu máis parvo e non nazo. Se botei toda a noite con Elvira. Eu preocupado por nada. Claro que me acordo. Estivamos vendo o luar, maragalloso, as das de bullo, que simpáticas son Bonnie Ann, Lolita, guarda, como a nai, un artista, Pois Mercedes a da perruquería. Di que roubaches un coche que gastaches os cartos do mes no puticlub. Eu? Anda contando eso por aí? Segundo ela, es ti que non anda contando. Pero por favor, home, por favor. A ver, mírame os ollos. Mira, ti crees-me a min capaz de andar creándome esa mala fama de puteiro e de ladrón? Que gaño eu contando esa historia? Tens razón, Monchín. Ninguén pode ser tan parvo. Ai, que tan mala é a xente. Jesús. Ai. Oiches, vamos para a cama. É algo cedo, non? É que na perruquería falaban dunha postura que sei que é a bomba. Chámalle o torpedo. Que tal inventa a xente, miña? Hola, son Kevin José. E queríamos dicir que os góticos somos xente moi tranquila e que nos gusta ler. Gustanos ler libros de Edgar Allan Poe e de Lovecraft. E tamén nos gusta ler os libros da outra chavala que escribe libros de góticos. Que, ben, son uns libros así gordos, pero é que non me sai o nome. E ten películas, pero que como en Lameiro non hai cine...